buenas tardes, señoras y señores. Muchas gracias por venir. Les doy la bienvenida aquí a este salón noble del Liceo, en nombre del Foro de la Región. Y les agradezco su asistencia, así como a los que nos siguen a través de la retransmisión en directo que hacemos en streaming en la web de la Región. Tenemos hoy con nosotros a Emilio Rúa, cantautor ourensano, que viene a presentarnos su nuevo trabajo. Además, contamos también con la presencia de Tamara Pérez, que es presentadora del programa En Buena Hora de nuestra televisión local, Telemiño, que nos va a conducir por la presentación de Emilio. Este autor, que es autor de 6 discos, que lleva desde los 7 años subido a un escenario, que tiene vocación de guardia forestal y que se define como cantautor y cantante de bares, pues ha parido un disco de poesía en galego, porque como él dice, el galego es la lengua que está hecha para la poesía. Basta ya entonces de prosa castellana y les dejo con Emilio Rúa y con Tamara para que nos presenten su Cantares, poesía galega. Gracias. Gracias, Manuel, gracias a todos los que hoy estáis aquí en el Liceo. Por supuesto, también mandamos un saludo a todos los que nos estén viendo en streaming a través de la página web de la Región. Y, por supuesto, gracias, Emilio, por permitirme a nivel personal. Ya sabes que siempre es un gustazo porque te tengo realmente mucho aprecio como persona, pero admírote profundamente como artista. Es un privilegio, de verdad, estar aquí contigo. Pero antes de nada, yo creo que la mejor manera de comenzar, no sé qué te parece a ti, es cantando, porque creo que no hay mejor manera de presentar o novo disco, non? Eu creo que sí, porque ao final tamén eu son, digamos, un moi locutor, non? Para expresar, digamos, un traballo, digamos, físicamente, non? Eu creo que o mellor xeito, e sobre todo neste caso, que de poesía e cancións, sendo eu que son músico, creo que o máis apropiado é empezar con a canción. Cal nos vas a interpretar en primeiro lugar? Pois estaba dudando, a verdade que sempre dudo cando faço o set list, non, para poder cual cantar, pero bueno, vou empezar por un clásico da poesía galega que está dentro deste disco, obviamente, como outros moitos clásicos, pero este tamén é un deles, que é María Soliña, unha letra que escribiu Celso Emilio Ferreiro, unha letra realmente fermosa. Unha letra un pouco así, digamos, que non se sabe exactamente, eso creo eu, que moi ben a quen está dedicada. Uns dicen unha cosa, outros dicen outra, pero eu pensome que está dedicada a unha muller de espírito libre. Pois cando queiras, Emilio, será un placer escoitarte. Vamos a utilizar isto todo, que abreviamos nos medios. Está? Vamos a lá. Camino.
bonito. Muchas gracias. Muchas gracias. Qué bonito, ¿eh? Quedó precioso. Eu quería che preguntar algo, por que despois de tanto tempo dedicándote á música, despois de 6 discos publicados, decides dedicarlle unha íntegramente á poesía? Pois mira, a verdad que sempre a poesía, digamos lo que a canción de autor, sempre estivo, eu creo que sempre estará presente, non? Polo menos eu como autor, como xa digamos entre comillas cantautor, pois a poesía, a verdad que sempre estivo e creo que está sempre estará presente na miña obra, compartindo espacio, digamos, cas miñas cancións, cas miñas letras. Pois ese é basicamente o motivo de por que facer un disco de poesía. Sobre todo tamén porque moitas veces a xente, cando faz un concerto, acabas, rematas, me preguntaba, porque acabamos cantando sempre Lela, ou acabamos con Negra Sombra, sempre me pregunta alguén, Negra Sombra ou Lela, tela nos discos que se venden nos despois dos concertos. E a verdade é que en ningún dos meus discos está, digamos, dos que se venden, porque están en outros traballos meus discográficos do principio, digamos, do 2006 e 2010, pero son traballos nos que eu non son realmente dueño, entón non teño CDs no meu poder. Entón, bueno, de poder sona moi feo, pero é así. Ao final, pois, o único xeito que llevía a dar sentido pois, é telos, digamos, nun disco todos, digamos, recopilados e xuntos. Entón, claro, pois, ese basicamente tamén foi outro dos motivos para poder sacar, digamos, este disco. Que me parece que tamén, aparte, máis que necesario, nos días que corren, tamén pois pon en boca, sobre todo en parte da música, pois a poesía, non? Básicamente foi iso. Este Cantares, que teño aquí, que tipo de poesía contén e de que autores, Emilio? Pois mira, pois a verdad que o disco, cando decidín facelo, meter xa de por sí o que era Negra Sombra e Lela, pois vin claramente pois un xeito de poder, digamos, darlle forma o contido do traballo, pois desde a época, digamos, do resurdimento, pasando por os actores xa, digamos, como unha especie de ponte entre a época do resurdimento e a época actual, non, da poesía. Entón, ao final, pois vin claramente que, aparte de Lela, Negra Sombra, que todos sabemos que, evidentemente, de quen son, pois vía claramente outras cancións de Rosalía, outros poemas que se podían que se podía por música. Entonces, pues, un pouco pues, investiguei que o que podía, digamos, interesar máis para este traballo. Entonces, partindo de Rosalía, pues, apareceron Pondal, evidentemente, Curros, e logo xa fun pasando pues, a Álvaro Cunqueiro, que é outro dos poetas que a mí tamén me encanta, porque nos encanta a todos os galegos, Celso Emilio Ferreiro, e chegando pois a autores como actuais, como que para min son necesarios, creo que son, digamos, para min os máis importantes en moitos aspectos, que engloba non só a poesía, sino como narrativa, sobre todo como tamén columnistas de xornais, que son Manolo Rivas e Xosé Carlos Caneiro. Pois entón fixo unha especie de ponte, non? Pasando de época do resurdimento, que tan, digamos, necesaria, está aí, non? Que temos que sempre reivindicar todos os autores, porque é unha época de esplendor da poesía, digamos, basicamente está aí prácticamente a nosa poesía, non? Máis importante. Pois claro, quixera establecer unha ponte, non? Entre estas, digamos, tres épocas. Salientaría tamén a última, sobre todo a de Xosé Carlos Caneiro, que é un poeta que está máis vinculado a min, porque aparte de ser amigos, pois tamén, claro, compartimos obras xuntos, compartíramos xa un libro disco de poesía, tamén estaba xa, non é o primeiro disco de poesía que edito, é o segundo disco, pero é un disco, digamos, íntegro, non é un libro disco. Entonces, bueno, pois evidentemente pois hai poemas como Lela, Negra Sombra, pero depois hai outros como Agora, que é un poema de Pondal, despois pasaríamos a Amor de Agua Lixeira e Nos teus ollos, que fixe unha especie de unión entre estes dous poemas de Cunqueiro. Logo está tamén Cantiga da Amiga, que é de Manolo Rivas. Finalmente, pois, o tema tamén de Xosé Carlos Caneiro, Morada. E hai unha sorpresinha ao final do disco que non o puxen como numerado, que é un tema precisamente de Xosé Carlos Caneiro, que me parece un himno totalmente
o noso idioma. E a verdad que decidí non incluirlo, digamos, de xeito que se expresara no disco, sino como unha especie de bonus track, non? Que chamamos, porque é un poema que me apetece co tempo darlle máis valor, polo máis digamos, en alza que creo que debe estar noutro lugar, ademais, non só neste traballo. Por iso que me apetecía que a xente co escoitara, por sorpresa, e logo, nun futuro, que este poema teña o significado e, sobre todo, que se poña o valor que se merece. Bueno, sin olvidar tamén que estaba mirando aquí Unha noite na Ira do Trigo, que é un clásico tamén da nosa poesía de Curros. Entón, bueno, basicamente, o que se trataba un poquinho era facer eso, pues, a salientar a poesía do resurdimento tamén e a poesía máis actual. ¿Apetece regalarnos agora un destes pues, poemas cantados que inclúe o novo disco? Pois pues claro que sí. Vamos a facer Negra Sombra, que é un poema xa, digamos, sobreconocido por todos nós. Eu, bueno, evidentemente, a versión creo que xa conocedes todo como a fago, pero será así. Mar murió do río y esa noche
sombra que sempre me asombra. Qué maravillosa esta versión de Negra Sombra, Emilio, qué bonito. Cuéntame, Emilio, ¿por qué esa mirada retrospectiva a poesía clásica? Bueno, la verdad que yo creo que al final canciones como Negra Sombra odin todo, ¿no? Evidentemente, pues esta letra, este poema, poco que decir de él, porque simplemente léelo y daste cuenta de la grandeza que encierra cada palabra, non? Entonces, é inevitable para calquer, digamos, cantautor non utilizar esta poesía, non? Isto é como si non estivera nin editada, nin se fora coñecido, isto era como ouro nas mãos, é ouro nas mãos, non? Entonces, bueno, pois basicamente pois esa mirada pois tal vez amose tamén un pouco a nostalgia que encerramos dentro, non? Tamén amosa un pouco que a poesía do Rexurdimento que o defino para mí o que é o carácter galego tamén en sí. Estos poemas como Negra Sombra, Unha noite nera o trigo, son himnos que temos nós, non? Entonces, temos que facer bandeira e seguir facendo que sexa unha bandeira, digamos, nosa. Defínenos, creo que, poéticamente, perfectamente, non? E, bueno, pues, depois, ao final, creo que, basicamente, pois, a poesía témola aí e temos que utilizala. Estas grandes cancións non se poden esquecer, creo que temos que seguir dándolles vida. Atreveste agora a interpretar outro dos himnos que acabas de nomear, Unha noite na eira do trigo? Pois vamos, sí, a elo. Vamos a antes de nada vou beber un pouco de agua, porque a verdad que teño a garganta bastante mal, porque treo tempo e as alerxias e todo isto, pois, bueno, así da gusto. Gracias, José Luis. Está en todo este hombre. Vou utilizar, digamos, a grabación, digamos, do disco, mediante este invento que nos brinda, digamos, electrónica, porque me apetecía que escoitáramos tal cual está no traballo discográfico. Ten, bueno, un arranxo diferente, penso que tamén merecía a pena escoitarla. É así, vamos lá. A ver, o técnico de sonido que nos está despistado. Fai o que pode, é bo técnico, pasa coxa está despistado. É broma, é broma. Unha noite na eira do trigo, o refresco do branco lúa, unha nena choraba sen tremas, os desdéns dun ingrato galán. Coitada entre queixas dicía, xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer en ver os meus ollos, os olliños do meu doce ben, os seus secos de malencolía caminaban nas alas do vento.
Este disco, moitas gracias. Este disco, Emilio, un homenaxe á poesía clásica, pero a publicación tamén garda un pequeno oco para os autores actuais. Pois sí, a verdad que nos remetimos tamén, como decíamos ao principio, que a buena ponte que intentes establecer dende a poesía do Renacemento á poesía actual, pois evidentemente pois os poetas que temos hoxe en día, que son moitos os que siguen a facer poesía, pois teñen que estar presentes. Para min, deben estar presentes, porque a poesía actual pois, está viva, como dixen tamén antes, e reitero, a palabra necesaria, porque é moi necesaria nos tempos que corren contar ca poesía. Como digo, neste disco están poetas como Xosé Carlos Caneiro e Manolo Rivas, que están con poemas, un poema de Manolo Rivas, Cantiga da Amiga, que é un tema, unha poesía fermosísima, unha poesía de amor. E logo está Morada, que é un tema de Xosé Carlos Caneiro, que tamén realmente tamén unha letra moi, moi bonita. Pero como digo, a poesía tamén podría englobar a moitos outros poetas, de Yolanda Castaño, outros moitos máis. Pero bueno, creo que tamén era non era, digamos, era máis ser prudentes e facer algo máis conxeito, porque nun futuro que sigamos facendo discos, por que non facelo con poetas actuais, que eu creo que tamén debe ser. Como por exemplo, máis está aquí sentado enfrente Morgade, que el sabe ben, por exemplo, que sí que me interesa por a poesía actual, de feito un poema del, que é un poema espectacular, que me evaporo, a verdad que é unha letra que simplemente fui abrir o libro e cair nesa obviedad, que é un grandísimo poema. Tamén estaba nun disco que publiquei o anterior, creo que era Querida Alegría. Entón, bueno, pues, evidentemente, sou unha persona actual, ¿no? que vive o día a día, vive a época na que nos tocou vivir, que esa engloba pues, estar presente tamén a poesía de grandes digamos, autores actuais, e sobre todo pois tamén contar pois como me refería a Morgade, pois dentro do círculo poético ourensano que tamén ten tanta importancia para min, sobre todo eso que amosan o que a poesía actual, ¿no? Toca cantar novamente, Emilio. Cantamos outra vez. creo que é mellor. Pois mira, pois vamos a cantar unha canción a que dá título a este traballo, que é un poema de Celso Emilio Ferreiro, prácticamente paralelamente tamén a Negra Sombra e Lela, que son as cancións que un pouco tiraron para fazer este traballo. Cantares tamén foi evidentemente pois a que tamén me marcou para poder fazer este traballo, porque era unha canción que editara digitalmente de outra maneira, con outra instrumentación un pouco máis actual, digamos, pero non me acababa tamén de convencer como quedou. E ao final fixina con piano e voz, como está no disco, ademais un piano e unha voz que gravámola aquí no Liceo. Bueno, pois pues eu creo que é o poema que simboliza pois pues, o que este traballo, ¿no? Pois cando queiras. Bueno, xa pensei que o técnico me iba a soportar o micro, pero non vou abusar del. vamos a cantar. Thank you.
Qué bonito, Emilio. La verdad que me gustaría... estaba terminando esta canción, este poema, estaba acordando de otro que quería tocar al piano porque me apetecía. Estaba recordando, para que veáis eso, o nexo que hay muchas veces entre los poetas. Por ejemplo, Celso Emilio falaba de que amor te levo conmigo, evidentemente. Eso es cierto. Rosalía... pois escribía este poema que é para a vida e para a morte. Eu creo que moitas veces, cando eu incluso facía as miñas letras, sobre todo ao principio a xente moitas veces me dicía, estás sempre falando, a palabra morte sempre figura por aí, na algunhas das túas cancións. E a verdad que, como decía Celso Emilio, a morte levo comigo dun día ao día que nacín. Eso, entón, é algo simbólico, pero que está aí, non? Eu vou cantar tamén. Para vida, para morte y para
Maravilloso, querido Emilio. Toca lo piano, toca la guitarra, a armónica que non a trouxeches, cantas ya poesía, escribes as túas propias cancións, eu creo que non hai nada que se che resista. Pero bueno, contame que importancia crees que ten a poesía actual na música, que papel xoga? Bueno, a poesía eu creo que está en uso constante. Evidentemente, pois hai factores que fan que a poesía, pois, sobre todo a poesía para editar en disco, non? Que hai factores que influyen negativamente en ela para que non haxa moitos, digamos, CDs de música de poesía, non? Por que? Porque, bueno, a industria musical está pasando, non? Leva xa moito tempo nun proceso de cambio que non se sabe moi ben onde acabará, cal será. Evidentemente, os formatos, como é o CD físico, pois seguen estando aí, pero claro, fan que prácticamente as discográficas, as editoriais, pois se interesen cada vez menos por certos contidos, non? Obviamente, a poesía, penso que é un deles, porque, bueno, teño presentado moitos proxectos, como este, como outras cousas, non ven, digamos, unha viabilidade económica para que sexa un éxito, non? Por eso, eu penso que estamos nós os autoproducidos, digamos, os autores que somos a maioría da, digamos, dos músicos deste país, que somos os que nos facemos as nosas producións, a nosa maneira. Por eso, nós os autores, pois, temos esa teima constante en dar a coñecer os nosos traballos, sobre todo, pois, neste caso, a poesía. Entón, que papel xoga a poesía nos días do ser? Por lo menos, para min, pois, é moi importante e é vital. Penso que a poesía ten que estar constante nas nosas vidas, máis nos tempos nos que corren, que a veces parece que perdemos hasta a sensibilidade, non? Creo que a poesía está para iso, para concienciar a xente de que hai un mundo mellor no que podemos vivir todos, entre todos, mellor. E a poesía fai, ao final, fai ese efecto. O que pasa é que non nos deixamos envolver por ela, é unha cousa moi curiosa, pero é verdad que hai moita xente que sí que o fai, non? Pero ao final somos unha minoría, entre comillas. Falando de minoría, estábamos acordando de un autor español que decía, creo que era Machado, creo que era que decía sempre, a la minoría sempre, non? Que eso tamén é moi interesante. Entón, bueno, pues eu creo que ter a poesía a día de hoxe, pues, tela de man é moi necesaria. Por lo menos por la miña parte como autor, pues para eso saquei este traballo, para que a xente teña constancia de que podemos facer a nosa poesía tamén galega. Por lo menos por la miña parte, eu brindo para que sexa así, non? Para ino, pues, hasta que non poida. E falando de poesía actual, que te parece si nos interpretas agora un tema que faga referencia a ela? Pues claro que sí, vamos a facer un tema de Xosé Carlos Caneiro, e vamos a facer Morada, que me parece un tema moi sencillo, pero realmente tamén bonito. Cando canto esta canción, este poema, sempre penso que estou na Toscana italiana, non sei por qué. É curioso, porque cando fixen con estos acordes, evocoume a iso. Antes me preguntaba Marina, nunha entrevista que me fixo para Telemiño, en que imaxes pensaba, non? E olvidime dicirlle esta, porque é certo. Cando fixen esta canción de Caneiro, pois é o que me evoca, non sei por qué, pero estos acordes evocame iso. Vamos a ver. Afirmo que era un disparo baixo, abaixo como na alma. Afirmo que alpeirei cos teus dentes, mordendo centímetros da boca.
afirmó que era inverno e parecía abril. Ese mes que habita flores. Estabas dentro donde nace amar mañana. Ya no voy a ver tu mar, patria de mar, digo teu corpo, caracola de esta morada. Afirmo que era inverno y parecía. Ese mes que habita Emilio, por que un artista como a ti que firma as súas propias cancións e letras escoita o seu non? No, repito outra vez. Decíache que por que un artista como a ti, que un autor como a ti que firma as súas propias letras e música se interesa por outros autores e lles adica un disco completo? Pois mira, a resposta concreta exactamente é así. Tiño ben escrita aquí porque tiña que dicila tal cual. Realmente, pénsome, porque detrás de un bo poema sempre hai un gran músico. Moitas veces os poetas pois non saben trasladar nunha guitarra ou nun piano pois a música. Eu creo que ser poeta, pois, para min, é ser o que ten digamos, a poesía dentro, ten un ritmo. Eu creo que a poesía, da forma que entendo eu, toda a poesía ten un ritmo musical, non? Entón, eu creo que ao final os poetas escriben esos poemas no fondo porque lles gustaría que tuvera unha musicalidade, ¿no? Que se vira, digamos, plasmada de algún xeito. Entón, bueno, pues, evidentemente, por a miña parte, como músico, pues, eu deixo a miña guitarra e o meu piano para facer destos poemas cancións. Outros fixeronlo por min, como grandes autores que fixeron Lela ou Negra Sombra ou María Soliña, pero para eso temos que seguir dando máis vida á poesía e poder que teña sabor, non? Que os poetas que non poden trasladala a unha guitarra ou un piano, pois que conten con nós que os que máis ou menos nos defendemos neste terreno podemos facelo. Entón, basicamente, esa, que detrás dun gran poeta hai un gran músico. Antes de dar por finalizado este foro, Emilio, gustaríame ahora dirixirme a todos os aquí presentes no Liceo esta tarde, porque non quero deixar pasar a oportunidade de pasarlle o micro e de que che plantexen alguna pregunta. Non sei se alguén ten alguna dúbida ou quere preguntarlle algo ao artista. Ahora que estamos entre familia, como hai que claro. Decirlo, que estamos pouquiños, pero estamos os mellores, como sempre. Por aí, sí. Voy a acercalo ao micro. Tranquilo, Emilio. Non che vou facer unha pregunta complicada. Bueno, en primeiro lugar, quería agradecerche a miña mención e, sobre todo, eu como é máis importante, a mención de Círculo Poético que fixeches anteriormente. Eu que levo tempo, sabes que levo tempo seguindote, fai moitos anos que nos conocemos, vexo a túa evolución e creo que este disco saliu nun momento perfecto na túa carreira municipal. Na túa carreira musical, porque se nota a madurez que ten este disco, é realmente extraordinario. Pero a miña pregunta que che quero facer é que eu que estuve escoitando estes días, vin que era un disco moi sentimental, non? Eu considerai incluso que triste, non? Habla moito de tristeza, habla moito de sentimentos, habla moito de morte e tal.
A miña pregunta precisamente é se tú consideras que na poesía galega é triste. Eu penso que non. Pasa que o noso sentimento moitas veces ese, parece que ese carácter que temos nos tan hacia dentro, non? A mellor amosa esa forma de escribir, non? Ou de plasmar. Evidentemente, como un día como hoxe que nos persigue a chuvia, pois é o que hai. Entón, ao final, parece que estamos perseguidos por eso. Pero eu penso que non. Eu, por exemplo, ves Negra Sombra. Eu, cando leo este poema, aparte de parece un poema tráxico, para mí encerra unha grandísima esperanza. Non sei por qué, debe ser o mellor un sentimento meu ou tal, pero evidentemente podes te deixar levar por esa, como dicía antes, a nostalgia. Bueno, tamén son moi nostálxico, tamén todo hai que decilo. Entón, o mellor, elixes certa poesía porque tú vas te hacer ese terreno. Pero non considero que a poesía sexa triste en sí galega. Pénsome que esa tristeza encerra unha gran esperanza. ¿Tá? Sempre me deu esa sensación. Entón, a segunda pregunta, é última pola miña parte. Para cando un CD de música xa con poesías como a que pode representar... Bueno, eu tamén discrepo que sea o primeiro disco que faz con poesía, porque realmente cada disco que faz tú, coas túas letras son auténticas poesías. Entonces, para cando... Xa me gustaría, pero... para cando vas a escoller unhas poesías que tamén fagan o vivir galego, ese galego que tamén canta, que tamén baila e que tamén se divirte. Para cando? Claro, pois hai que tomalo, telo en conta, porque a verdad que é algo que non tiña nin pensado. Pero non está mal vendo dese xeito, mezclar a poesía co festivo, porque tamén está casado, está ligado, e ese carácter noso tamén o temos. O que pasa que, evidentemente, na música que triunfa sempre, as baladas de amor, sempre triunfaron as baladas de amor, as de tristeza, e parece que todo sempre vai camiño por aí, non? Pero, bueno, son as que máis se sinten tamén, as que máis arraigo temos aquí dentro, esa pena, esa morriña, esa que nos persigue, penso que tamén é algo que nos define moi ben. Como digo, para mí non é nada trágico nin triste. Sempre trato de verlo con moita esperanza, como dixen antes. Pero sí que estaría ben facer ese disco. Para cando? Pois non o sei. Ojalá que pronto, pero bueno, hai que centrarse ahora en outros proxectos futuros que están a vir, creo que tamén interesantes. Xa non son só poéticamente, sino musicalmente, porque, bueno, tamén hai que seguir avanzando, non? Bueno, como ourensán, como, digamos, habitante da provincia de Ourense, pois eu sempre trato de levar a miña terra, a miñas cancións, estas poesías alá donde me deixen. Entón, bueno, sexa de festivo ou sexa máis triste, hai que levarlas igual. non sei, alguén máis por aí? No, eu non quería facerche ninguna pregunta, simplemente darche as gracias que nunhos momentos que a sociedade está tan asqueada de desgracias, de guerras, de violencias, de todos os xeitos, pois que ti nos veñas a alegrar un pouco a vida con un disco que leva a poesía, que é todo o contrario a esa situación que está pasando a sociedade. Simplemente era eso, darche as gracias por ese disco. Gracias, muchas gracias. Por que o digas, porque é verdad. Sí, a verdad que tens toda a razón do mundo. Ao final, facer un disco de poesía ou sacar este disco ahora mismo, pois, evidentemente, é algo personal meu, ¿no? Algo que me apetecía facelo. Sabemos todos como está a situación no mundo, sabemos a época na que nos tocou vivir, sabemos que hoxendía nas radios, isto, nas radios, digamos, comerciales, que son as que podería escutar a xente, basicamente non se porán, pero eu, basicamente, autores como a min, o que facemos é ir contra todo eso. Non sei, vamos facendo camiño, con eso xa nos damos por agradecidos, porque esteades vos aquí, porque veixades que isto pues, ten un futuro para nós. Entonces eso, que máis se pode pedir? Por eso eu sigo cantando e sigo facendo o que máis me gusta, que compor, poder recrearme en poemas e poesías.
Eu, como señor, quero che agradecer moito que cantes en galego con esa cousa que te sale de dentro. Eu son galega de corazón, galega antes que española e que levo dentro a miña terra. E tú, alégrame oírte como lle pos música aos grandes poetas que tivemos aquí na terra, Rosalía, Celso Emilio, todos eses. Gracias, de verdade. Muchas gracias. Eso sí que é un bo halago, ¿eh? Muchas gracias. Pues tal vez es eso, que fago de corazón. Intento facelo así, todo na vida. O facer as cousas de corazón tropezase mil veces, pero bueno, merece a pena facelo así. Gracias por decirlo. Bueno, vamos a ver. Eu tamén son moi gallego, esta señora, admiro-a, representei obras de teatro en gallego, representei eso, e escribo poesías en gallego tamén, señora. Entonces, voulle dedicar esta a miña señora que foi dun pueblo onde faguían unha gran festa. A festa está dedicada ao pobo de Casundila, non sei se o conoce ou non. Neste pobo de Casundila aínda quedan ben veciños e bastante ben vidos. Dan un pouco tristes porque a xiada levoulle parte do viño. Isto está... Por esta razón non deixan de facer un gran romería, pois durante o ano festexan o San Pedro e San Benito en Casundila. Son todos amables e ufanos, e ainda que algunha non queren xogar o subastado, pois o ano que pasou eran gran aficionado. A razón que ven dando que ten que recoller a erva pro ganado, outros que o viño ten que trasfegar, pero non fuga propora hasta que a partida vai terminar, non abandona o minibar. Es comenzamos formando unha gran peña, das dúas que o fin do verao non podía falar, recordando a base de xamón asado, cordeiro, a fumada e unha gardiñada con bo viño, e a termiña vaia para nós variamos e unha gran partida. Eu mesmo quedei moi sorprendido a ver estes veciños neste pueblo tan unido. Pero este ano, como veu o tempo tan variado e apaciguamos tanto a xeada, que esta xentiña economicamente está moi cambiada. Si queredes escoitar a máis grande e variada da vida, é que estamos aquí de paso. E para 4 días que vivimos, deberíamos estar máis unidos. Como estamos de festa, e para terminar un cantar galego de Rosalía de Castro, ou vou a dedicar. Adiós, Casundila, marcho moi contento, deixo a casa donde nacín, deixo a aldea que conoso, por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo, en fin, canto ben quero, quen pudera non o deixar. Unha forte aperta para todos, con nostro garimos de xanovos, un gran unión, que non nos falte nunca, siempre, o cariño e o amor. Casundila, 1990, eso, Antonio Rei. Gustoulle a poesía.
Vale. Pois a poesía e o amor se ve se pouco, logo se acaba se moito. Eso. O amor é como viño, se é moito eso, se non é eso. Con todo cariño. Gracias. Sigue viva a poesía. ¿Alguien máis? Se pregunta a ver cuál vai ser. Bueno, vou romper un pouco así este ambiente tan íntimo. Como veixo que hai algún representante político por aí, quería che preguntar que crees que se podería ou que deberían fer as institucións para poñer en valor a poesía e a música de autor. Unha pregunta complicada, verdad? Que le podíamos pedir de todo, evidentemente, pero pensome que é un problema xa, un problema de raíz, non é solo o que dixeches ti, a administración, sí, evidentemente, teria que estar máis apoiando certas iniciativas, non? Evidentemente, é moi difícil como legislas ter todas as iniciativas, porque a miña iniciativa é unha, outro terá outra, hai miles delas, non? Pero sería necesario facelo, ou ter un sistema para poder levar a cultura a onde debería estar. A cultura, todos temos acceso á cultura, o problema é que quen quere acceder a ela, non? Tamén está aí o problema, non é só das institucións, é un problema tamén noso, educativo, que hai que ir cambiando desde abaixo. Evidentemente, non podemos simplemente porque nos den X dinero económico para poder facer algo. Sí, estaría moi ben, pero hai moitas iniciativas, como digo, é moi complicado. Ojalá non fora así, pero temos que loitar entre todos, e cando digo entre todos, non somos as institucións, temos que por nós darnos a man os que consumimos cultura, os que queremos que haxa certas, digamos, cosas no mercado, non? Entonces, claro, ao final é toda unha cadena. Evidentemente, desde abaixo temos que cambiarlo. Temos que seguir fomentando os máis pequenos que a música é algo esencial na vida dun ser humano. Todo o mundo debería saber tocar un instrumento. Eu son desa opinión. Ou, polo menos, ter unha pequena noción. Eu que ter unha flauta, ou ter unha guitarra, ou ter un violín. Eu creo que eso marcarate de por vida e verala de outra maneira. Dun xeito ou doutro, influirate. Hai, digamos, países como a mellor Irlanda, que o teñen máis arraigado. Parece que cada persona sabe tocar un violín. Pode influir eso para mellora? Pues seguro que sí. O mellor, este debate pues, podría ser máis largo para saber si é bo facelo ou digamos non, porque evidentemente sempre no noso país hai unha picaresca que está aí presente, entonces seguramente sempre habría xente que lle gusta pues, non sei, trampear con estas cousas todas, ¿no? Entonces, bueno, ojalá fora de outra maneira, pero ao final quedanos digamos, polo menos a autores que como a min, como somos bastantes, pois contar co apoio de dos máis achegados sempre, non? De xente que confía en ti e aposta por ti. Ao final, sodes vos os que tirades de nós, non hai outra. Ojalá, hoxe, hubera estado isto repleto de xente que seguira... Isto é un claro, a veces, reflexo do que interesan as cousas, non? Na cultura. Evidentemente, pues bueno, eu muitas veces tamén podo olear, son daqui, pago moitas cosas aquí, pero a verdad que sempre hai momentos que sí que son moi agradecidos con outros. Ao final, eu sempre digo que estamos os que temos que estar, vos axudastesme a que este traballo saíra dun xeito ou doutro, entonces con eso ao final é o que queda. Ao final non sei se me enrollei. Non te aclarei nada. Vale, pues arranxarás. Todo ten solución, seguro. Todo ten solución. Esperemos que sí. Ahora depende xa do que faga a banda, porque a opción teñen de poder estar aí. Claro, aí estará. Se xa antes ou máis tarde estará. Pois creo que nada máis, non? Pois nada, agradecervos aos que estades aquí, que estiverades con nós, con Tamara e conmigo. Gracias a José Luis por facer de técnico, de non sei, de todo. Xa casi como o irmão xa lle pido de todo. Xa abuso del que non vexas, pero bueno. Gracias a la región por estar sempre aí, por
entré a iniciativa de este foro. Hubiera gustado que tuviera más éxito de público, pero como digo, estamos los que tenemos que estar, ni más ni menos. Gracias a ellos, porque la verdad que desde que empecé en no año 2000, con mi primer disco, siempre están ahí. Posiblemente es el único medio, tal vez porque sea de la provincia de Ourense, pero es el único medio que está siempre, se interesa por todo lo que hago. Eso que pues para mí es un sitio, bueno, una forma impagable de agradecer yo. Bueno, este foro pues agradecemos yo a ellos, nada más. Gracias a todos por vir. Gracias también a Adrián, que he visto aquí sentado, que es un grandísimo, estuvimos ahí atrás en no sé, un concierto. Gracias por vir, por desplazarnos hasta aquí. Esto es una muestra de la gente que querer es poder, que venían de longe para poder estar aquí. Eso se lo dice todo. Gracias. Pero Emilio, creo que hay que despedirse bien y hay que cantar, ¿no? Bueno. ¿Qué te parece? Sí, no sé. Sí, ¿no? ¿Verdad? Claro que pues sí. Mira, pues vamos a o sea, estuvimos no telemiño, ya nos aburrimos uno a otro. Pues vamos a hacer de una manera diferente esta canción. No disco está de otra manera, parecida, pero vamos a hacer entre los dos. Parece, ¿entre los dos? Sí. Hombre, Tamara es una gran cantante. Sabémoslo todos. Dame un poco de miedo, ¿eh? Somos de música. Coben que iba a foro. Bueno, veña, va. Nah, estamos entre amigos. Están las nubes llorando por un amor que morreu. Están las ruas molladas de tanto como chove. Están las nubes llorando por un amor que morreu. Y están las ruas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, lelilla, porque me morro. Quiero mirarme las meninas dos teus ojos. Dame lume cas tuas miradas, dame vida co teu dolce amor. Dame lume das tuas miradas, dame vida co teu dolce amor. Lela, lela, lelinha, porque eu morro. Meninas dos teus ollos, no me deixes, e ten compasión de mí, sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Y ahora sí. Oye, qué regalo para mí, ¿eh? Jolín, qué guay, gracias. No vos esquezades que ahora estará Emilio vendiendo vuestros discos, firmándovolos también, ¿vale? Aquí quedades con él. Gracias, Emilio. Gracias a todos por estar aquí compartiendo este tiempo con nosotros. Gracias a la región también por esta oportunidad. Un placer. Gracias a todos por venir. Vale. Hasta próxima. Un placer.